Hoxe no Planeta Furacho, falando con Gonzalo, con Mario e con Bocixa sobre este disco tributo. A verdade é que tenían que estar aquí todas as bandas, eh? Sí, o de Estuzo Rindambo sigue en chamar. Pese que... pese que eso, yo tengo chino teléfono. Eu tamén. Sí, sí. Vale, vale. Na sala Hosfer, que foi a presentación do último disco dos Tenzar, pois coincidimos aí unha serie de amigos da banda e xente de outros grupos, pois se acordou facer algo xa físico e tangible, homenaxe dos grupos, está feito polos grupos e creo que eso é interesante, non? Porque reflexa moi ben o que se pretendía, que era facer unha homenaxe a un dos grupos de rock galego independentes por antonomasia e que máis tempo levan. Íbamos aos seus concertos cando eran Cerceda, esas cousas, despois, bueno, Mario entrou a tocar con eles, naquela era un poquinho máis accesible todo, e daba máis confianza. E nada, cando nos pensou a idea esta, e xa me lo que desgraciados somos, que a idea compartiu Cerceda. Foi curioso que para escoller as cancións pois tirouse moito, non, Bocixa, dos discos da primeira época. Eso é a verdade que nos chamou a atención a todo o grupo, non? O repertorio máis bello da banda, non? Non sei lembro bien por qué. Non sei se será que non vos mola o que facemos a fer. Cando a xente se dicía, isto é unha homenaxe para os Tenzar, non? Pois todo o mundo, ninguén se cuestionaba por qué, non? Todo o mundo se dá por feito que non había que xustificar. Este venres unha festa, como dicía Don Bocixa, non? De todas as bandas, non só de Tenzar, non? Si non pensamos que do rock galego así. O problema non creo que non era xente, o problema é do sistema, non? Cando as primeiras veces que lle decían a Tenzar que son dos meus padriños, torcían o cuciño, porque non, era algo que como que... Non, eso non acaba de convencer, e agora que? Que somos unha das bandas que levan moitos anos por sí, pero aquí temos a Mario en frente a miña e eu cando que subía os primeiros palcos, aí estaba Mario, e como Mario 50 mil máis, non? Vituco xa leva un lote de anos, Gonzalo xa vai levando, e xente nova a saco. Non sei xa que... Se pode dicir que Crache desa escola, ou se Cerceda, o entorno, pois é... hai unha cantidad de grupos con unha calidade impresionante, estamos o vendo, non? Con zona de Orde, zona de Carrar, un pouco que se explica no texto do disco, e que tamén é algo importante, porque grupos, sí, houve moitos grupos, e o éxito de todo é poder aguantar, é dicir, pois, seguir, porque todos sabemos que hai atrancos e cada vez hai novos, non sei se máis, pero sí que diferentes e novos, non? E ese é o mérito, evidentemente, para ser padriño hai que ganarlo, e vos claro que ganastes. En parte, Mario tamén ten esa faceta de padriño, porque facer o tipo de música que facía Mario en galego, naquela época, ese estilo. Eu acordo-me de ver naquela época, ver a Tudor, é que non mira un grupo así, pero ni inglés. Donde se escaparon? É avión galego, así é que... Dicía seu deseño, temos que mencionálo, Arins Punk, que é un bello ruxe, creo que está por detrás aí, e ao final atopámonos con un montón de xente que colaborou nesta historia. A min dixeronme que para editalo os cartos que saliran do caixeiro que roubaron ali de Cerceda, que levaron con a rúa ou con a perforadora, non sei. Se terá que ver algo así de grupo dali. Antes de vos desescalar, que ainda tienes unha débeda potenza sin pagar, que tú sabes. Eso sí, ali era máis pola parroquia. Pola parroquia, así que non me paga de pagar. Pero non somos Tenzar, é o baixista. A ver, pois o Tabeallo. Tabeallo, se estás coitando, xa sabes, as débedas é que hai que pagar. E sobre todo que a iglesia, que non se pode estar así. Exactamente, e depois pasa o que pasa.